Non é casual a cor negra que se utiliza, é a cor do loito, da dor, e non debemos esquecer que a campaña vai en contra da violencia e da morte de moitas mulleres. A ONG Abas súmase á programación contra a violencia co Foro de Muller e Liderado que se celebrará mañá ás 8 no auditorio do Museo Valle Inclán. No transcurso do evento procederase a entrega dos premios ao concurso de relatos curtos Historias de Mulleres. O gañador da categoría adulta é o relato Saltar, de Óscar Reboiras Loureiro, veciño de Rianxo. Na categoría juvenil Manolo Traballa, de Pablo Pardavila Romero, que é un veciño da Pobra do Caramiñal. E na infantil, o segundo relato gañador é Branco e Gris, de Lucía Pérez Maneiro, e o primeiro Lobos, de Carme Sarasquete Santos. Durante toda a semana desenvolveránse tamén actividades nos centros escolares, obradoiros para os máis pequenos e a visita á exposición Cartas de Amor para os mozos. Unhas visitas guiadas á exposición que está na Casa da Cidade, que se chama Cartas de Amor. É unha exposición que ten como obxectivo sensibilizar a población máis moza para que reflexionen sobre as situacións violentas nas relacións de parella que teñen. O teatro forma parte tamén desta programación con dúas obras enmarcadas no programa Nós contra a Violencia da Rede de Dinamización Lingüística da Xunta. Serán 5 minutos sen respirar este domingo ás 7 e o País dos Mandóns o día 8 ás 12 do mediodía. As súas sesións terán lugar no Teatro Elma. Trata esta campaña de xuntar a dinamización da lingua galega, actividades en lingua galega, con actividades de sensibilización contra a violencia de xénero. O venres 29 procederase á estrea de Na súa pel, unha creación audiovisual de Bow Films protagonizada por mozos a Pobra. Os rapaces se poñen na pel das rapaces en situacións moi cotiás e que creemos que vai chegar e que nos vai facer reflexionar a todos e a todas, non un pouco, sino moito, non?